benvidos e gracias por estar aquí no Concello, porque vades a ser a representación do Concello do Barco nos xogos do Eixo Atlántico. Así que, gracias e moita sorte. 2.400 deportistas os que vai haber ali, de todo Galicia e do norte de Portugal. Por lo tanto, vai haber moita xente contra que competir. Pero, bueno, eu sei que vos que vades a facer ben e que vades a deixar a bandeira, o pabellón do Barco moi alto. E vades a pelear hasta o último balón, hasta o último balón ou hasta o último segundo dese récord que, por lo menos por aí, vexo alguén que seguro que nos trae algún récord, ou non nada. Digo eu, esperemos que así sea, non? Nada máis, marchades o domingo pola mañá, estaredes ali de baloncesto hasta o venres, unha semana ali en Braga. Ademais, sabedes que a sede é Braga-Famalicao está cerca de Braga, e a vos toca a todos competir en Braga, tanto a atletismo como a baloncesto, e en Famalicao son outros deportes que neste caso casi librastes de Famalicao, que é moito mellor Braga. E ademais creo que vades a vivir en Braga durante eses días, por lo tanto, estupendo todo. Pasaino ben, disfrutádeo, bueno, se traedes algunha medalla ou algún trofeo, pois millor, e se non tampouco pasa nada, pero o importante é que o pasedes ben e que disfrutedes destes días, que eu non sei se algún de vos repite algún? Nadie repite. Sí. Bueno, pues seguro que vos acordades da anterior fora en Maia, desde logo pásase ben,